Si quieres dispor do proxecto Enden a tu aula virtual, só tens que seguir estes pasos. Entra no repositorio de Avalar da Consellería e descarga o noso recurso, proxecto Ende. Despois abre a tu aula virtual, entra no curso que deseses incrustar o dicionario e activa edición para picar en engatir actividade ou recurso. De entre todas as actividades ou recursos posibles, escolle ficheiro. Engades este novo ficheiro, o que lle podes poñer nome e outra descripción, e despois baixa e atopa a icona que permite crear un novo cartafol. Logo de crealo, verás que aparece dentro dese ficheiro. Busca a icona da esquerda arriba para ter a opción de seleccionar arquivos. Premendo nel, neste botón, poderás seleccionar o arquivo do ordenador que previamente descartaches, aquel do repositorio de Avalar do noso proxecto Ende. O teu nome é ende-zip e deberás abrilo para que se descargue na túa aula virtual. Isto levará algo de tempo. Pulsando en enviar ficheiro, deberás esperar a que apareza no cartafol que crearas e agora debes picalo para descomprimir o seu contido. Aparecerán ducias e ducias de arquivos, pero só te interesará un chamado index.html. Non é difícil atopalo porque están ordenados alfabéticamente. Xa só queda o último paso. Abre este arquivo index.html e establéceo como ficheiro principal. Xa só queda agardar esta actividade ficheiro de creación de ficheiro na túa aula virtual. Así que baixa co cursor e prema en guardar e volver o curso. A partir de agora terás acceso a todo o material do proxecto Ende dende o curso da túa aula virtual. Podes crear tantos ficheiros como cursos da aula virtual precises. Cando entres nel dende a túa aula virtual poderás obter distintas vantaxes, como por exemplo a posibilidade de autoavaliación, das probas e as actividades que se plantexan no proxecto.